quero aproveitar esta oportunidade que me dá a Telebarbanza para desexar a todos os ribeirenses, a todos os que nos visiten, unhas felices festas, un bon Nadal, e acordándome especialmente de todos aqueles que non están entre nós, de todos aqueles que non poden celebrar estas festas coa súa familia. Nos esperamos que este ano 2015 pois vexa un pueblo no que as esperanzas de todos os ribeirenses véanse cumplidas. A primeira delas, o traballo. Nos esperamos que o traballo volte a todos os fogares e que este ano 2015 sea un ano cheo de ledicia para esos fogares que por culpa da crisis pois padeceron algún tipo de inconveniente durante estes anos. Pola nosa parte, pois intentamos que as nosas actividades de Nadal sean o máis frutíferas ou máis beneficiosas para o comercio local e para todos os nenos e os que queran disfrutar destes días de vacacións e destes días de familia. Como decía, feliz Nadal, próspero e feliz ano 2015 para todos. O alcalde e a corporación municipal desexalle a todos os boirenses felices festas. O ano que ven veña cargado de paz, felicidade e prosperidade para todos. Desexarvos que todos os vosos proxectos de vida saian adiante. Un especial recordo para todos aqueles que hoxe non están entre nós e as súas familias. Tamén para aqueles que, sendo de Boiro, estén traballando fora. Felices festas, feliz Nadal e feliz Ano Novo. Nesta época do ano debemos recuperar o espírito navideño de alegría compartida. Chegadas estas datas, debemos aparcar os nosos problemas na medida do posible, que non é fácil moitas veces, e compartir con amigos, familia e veciños momentos entrañables de ledicia. O ano 2015 está a petar a porta, agardámolo con esperanza e desexamos con forza que a saúde, o traballo e a xustiza sexan os protagonistas indiscutibles do vindeiro ano. Agardamos que as actividades organizadas polas diferentes concellerías para este Nadal sexan do voso agrado e as disfrutedes en compañía dos vosos fillos e netos. Queridos veciños e veciñas, dende o Goberno seguiremos traballando con entusiasmo por mellorar o futuro, por mellorar a calidade de vida dos lousamianos e lousamianos. Para todos vós, bo Nadal e feliz ano 2015. Bueno, o Nadal son as datas onde todos queremos estar ca nosa familia, cos nosos amigos. Eu, como alcalde de Portosón, quero me dirixir a todos vós para desexarvos a todos unhas felices festas e un próspero ano novo, e que se cumplan todos os desexos que vos queredes. Queridos veciños e veciñas, quisiera entrar nos vosos fogares en estas datas e desearvos a todos unhas felices festas. Que estes días de Noiteboa, de Navidad, que toda a familia este xunta e desfrutedes destas datas. Un recordo especial para os enfermos que non poden estar con nós, que se melloren, e por suposto para os emigrantes e navegantes que por motivos de traballo non poden estar cos seus seres queridos. Desexarlle a eles, alá donde estén, unhas felices festas. Que o próximo ano 2015 sea un ano de prosperidade, de traballo e sobre todo de salud. Que en estas datas do Nadal, que en estas datas que vai a empezar un ano novo o 2015, sea para o noso povo un pobo de progreso, donde haya máis bienestar con novo centro de día, donde haya máis traballo con a ampliación do polígono industrial da Tomada e máis o muelle comercial. Que os nosos xóvenes non teñan que coller a maleta e marcharse como marcharon os nosos pais e os nosos avós, que teñan aquí un posto de traballo. E loitaremos todos xuntos para que o 2015 sea un ano de prosperidade, de traballo e de salud. Felices festas a todos e vos quero dicir que aquí o voso alcalde vos desea a todos un ano 2015 de prosperidade.
Quero desexarlle aos veciños e veciñas de Rianxo un moi bo Nadal e un próspero ano 2015, sobre todo porque do que máis necesitamos é que veña cargado de traballo, de boas expectativas, de saúde, sobre todo unha especial mención ás persoas que non están connosco, que, de alguma maneira, a lembranza especial nestas datas. Así que, feliz Nadal e próspero ano 2015 a todos e todas desde Rianxo.